Accidentes e feridos en Ribeira. O vehículo de protección civil botou xa andarse sen conductor colisionando con un turismo. Por causas que se descoñecen e es se están a investigar un camión de protección civil de Ribeira que estaba estacionado na rúa Rosalía de Castro, comezou a rodarse en conductor marcha a baixo e colisionou cun vehículo que pasaba nese momento pola mesma vía. O camión colisionaba na parte traseira do turismo, no que viaxaban dúas persoas maiores que saíron ilesas. O acidente tiña lugar a unha da ta tarde, unha hora moi transitada en pleno centro urbán, polo que chamou a atención de numerosas persoas que se achegaron a ver o que acontecía.